Os nacionalistas de Ribeira levarán o próximo luns unha iniciativa pleno demandando unha partida de 5.000 euros para a castración de colonias felinas. Unha iniciativa que presentaremos e defenderemos no vindeiro pleno municipal para destinar unha pequena partida destinada á castración de colonias felinas valorada en 5.000 euros. É unha pequena partida económica que propoñemos para evitar que se perda o traballo realizado ao longo dos últimos 2 anos e medio que estivemos presidindo o goberno de Ribeira e que vai a mellorar a sanidade e tamén a habitabilidade das colonias felinas e, por tanto, que darlle resposta a unha demanda non só das asociacións que traballan en defensa dos animais, senón tamén de moitos colectivos de veciños que queren evitar un problema a maiores nas súas parroquias e nos seus barrios. Trátase dunha contía mínima para continuar co labor de control destas colonias en cumprimento das demandas das asociacións e protectoras de animais e en beneficio de toda a cidadanía. As colonias felinas realmente, aínda que algún veciño poida estar en contra de investir cartos na área de benestar animal para esta fin, é importante porque teñen moitos problemas veciñais. Pensade que un gato sin castrar é un gato que vai a ter pelexas, é un gato que vai a ter incluso enfermidades, non por feridas que se infectan, co cal vai a causar máis conflitos entre veciños. Unha colonia castrada é unha colonia saudable e incluso unha colonia que pode reconciliar os veciños esa relación que poden ter cos gatos da rúa e darlle aos gatos tamén un dereito dunha vida o máis saudable posible e, ao fin e ao cabo, esa colonia acabará desaparecendo, porque os gatos da rúa teñen un período de vida aproximado de 6-7 anos. Dende o BNG lembran que durante o seu mandato puxeron en marcha a Concellería de Benestar Animal dende a que teñen impulsado diversas medidas, como a ampliación de praias caninas no municipio que conta actualmente con 5. Instan o actual executivo a continuar co labor iniciado dende este departamento para garantir o cumprimento da Lei de Benestar Animal.